27 da tarde, cámara aberta hoxe da Hora Galega en Muros, co problemón que teñen ali os veciños cos xabaríns. Imos ata ali en directo. Emilio, que che conta? Non sei se ao longo do día de hoxe vistes algún porco bravo. Estamos nesa busca, de feito estamos con Manolo. La Manolo, mirábamos cara arriba sorprendidos porque dicíasnos que fozan aí arriba. Fozan aí arriba, sí, e cando empezan a fusar, depois hai pedras e tiran as pedras aí abaixo. Co consecuente perigo que vos pode ocasionar, porque, ímolo ver agora, a casa téndela moi pegada. Moi pegada ao barranco. Sí. Oxe, preguntábame desde o estudio, o habitual é cando cae a noitiña hai que se vexan. Oxe vístelos? Oxe non. Nós non cadramos aínda con eles. Oxe non os vin tampouco. É certo que en varias zonas de aquí de Uía, Esteiro, como por exemplo esta muller que baixa agora por este camiño, pues, hai batidas, podemos dicir, está xente como a nós con lanternas. O que está claro, hai xente que deixou de botar mesmo nas leiras, non polos estragos. Sí, non podes botar nada. E dase o caso, chamaramos a atención que hai xente que mesmo en algún momento tomou a decisión de dormir no galpón, no pendello. No terreo, directamente. Directamente dormir no terreo, para salvar o millo, que é o que se botaba. Neste caso falamos de consecuencias na contorna, de consecuencias nos cultivos. Xente que decide xa nin botar ante esa posibilidade de que o estrago sexa máximo e queden absolutamente sen nada. Pero tamén hai outras consecuencias como pode ser as feridas ocasionadas mesmo en nós ou nos nosos animais. É o que lle ocasionou o xabaril, o ataque de Samanda, que está por aquí por Uía, a Lucas, un canciño, se cadra no ánimo de xogar, quedou moi mal parado. As portas da casa, media dúcia deles nunha das ocasións, Sara. Sí, 3 grandes e 3 pequenos. Eles veñen a comer, en verdad. Non están agresivos, pero bueno, estar cas crías, si se sinten amenazados, sí que... Aí é onde lle soben un chanzo, non? A esa defensa, non, dos seus animais. Claro. Estas que ven son as consecuencias que deixaron en Lucas o encontronazo, Sara, co xabaril. O jabalí ven por aquí, por este camiño, e Lucas baixou da casa. Embestiron, e despois Lucas marchou correndo para aí, e o jabalí non o deixaba, iba por el. O xabaril continuaba indo a por Lucas. Sí, e Lucas choraba, e nós, nada, salimos de aí correndo, chovendo, en pijama, e cando estuvemos a súa altura, o jabalí marchou correndo. Arrebolou-no e clavoulle os colmillos no peito. Chamei a urgencias, dixenlle que Lucas se peleara con jabalí e dixeron, vamos ya. Paramos neste punto porque ven ata un recendo como vos, non sei que fixestes aquí. Sí, esta recenda a colonia... Botastes colonia co ánimo de disuadir o xabaril? Eu busquei información a ver que podía botarlle para que non viñeran aquí. Eu botelle en nenuco nos calcetins e con uns paus por aquí. E a mesma noite, aquí os pequenos estaban fregándose o nenuco. Funcionou? Que vai funcionar? Aquí, Domingos, vexo que está todo fozado a terra. Sabes como está? Fusado, todo. Hai 4 crías, 2 un pouco maiores e pois hai un que é enorme. Un xabalí grandísimo. 2 máis pequenos e por 5 pequeniños. E por a cruzando por aí, viñando de volta para arriba, e o pequeniño non puderon subir esa parede, e del fono corre, hasta que ela cansa a blanca. Vemos que un grande sale de aí, ven aquí e ataca... O fuciño xa directo contra o can. O can. O que pasa que, claro, até a rede esta, pois non atacou o can. Eso todo está excavado polo jabalí. Isto todo que vedes está feito todo polo jabalí. É un sin vivir porque teño a horta toda cuidada, toda chansiña, toda con erva. E todos os días teño que levantarme pola mañán. Xa non durmo de noite. Esta noite levantei ás 3 da mañán. Teño un foco que alumbra 500 metros polo menos. E mirei e non había nada. Levantei ás 7:30, a horta estaba desfeita. De noite íbamos todas as noites pasear, dar un paseo. Non podemos. Isto ten algunha solución? Solución ten. Os cazadores se os poden separar daqui, ou que sei. Co ánimo de sacalos un pouco máis para lonxe, pero podenlo sacar aí 1 kilómetro, pero van a volver. Porque así que lle coñen manía a un sitio, non o deixan hasta que se fartan.